Moi boas, mister, que tal, como estamos? Unha semana moi importante, onde se poden decidir moitas cousas, e unha das visitas máis complicadas da Liga. O Arosa, que ainda que non este pasando por un das mellores temporadas, é un equipo moi complicado, e individualmente son dos mellores xogadores que hai na Liga, e se non se está ao 100% é un encontro que se pode perder. Como valoras ti ese encontro para este fin de semana? Boas tardes. Un partidazo. Un partido moi bonito, un partido para disfrutar, para ir ali a competir ben, bueno, mostrar carácter, defender ao segundo posto, que non estamos xogando moito. Sabemos que eles están xogando tamén a vida. Bueno, partido para disfrutar como aficionado, como xogador, como entrenador, como todo. Quero que me fales un pouquiño da posición, que me fales sobre todo un pouco do Arosa, como ves ti o equipo, o Arosa SC para este encontro. Bueno, a Rosa é un equipazo, era un dos máximos favoritos xunto co Ourense, seguramente sexan os dous presupostos máis altos da Liga. Bueno, non lle saíron as cousas, a veces hai anos que son así, pero ten un equipazo. É certo que eu fai 3 semanas que nadie metía a Arousa, eu creía que se vai meter, eu creo que, bueno, ten sobre todo a arma dese para o último partido na casa contra Londras, bueno, falle ter esa confianza, ainda que perdan con nós, ou ainda que nos gañen, van a seguir tendo esa baza. Entonces, eu creo que un equipazo, eu creo que ten moitas opcións de meterse, eu creo que a Londras tamén vai facer moitos puntos, vai estar moi bonita, porque os de abaixo tamén, es que a Liga está preciosa, está todo o mundo xogándose algo, e eso sempre é bo para a afección, para o espectáculo, para todo, estánse vendo os resultados dos de arriba, que nos está costando moito contra os de abaixo están gañando, agora os de arriba teñen que gañar porque o playoff aprétase, bueno, está sendo unha liga moi bonita. Xa falando nun hipotético, obviamente hai que ir partido a partido, resultado a resultado, pero nun hipotético dúas semanas perfectas de fútbol, podríase certificar un segundo posto na casa. Para unha entidade como Estradense é moi importante. Sí, xa o teño dicho. É ouro para nós. Para nós, ser segundos e saber que vamos xogar un playoff, xa o playoff é unha cousa moi importante para esta entidade. Pero ainda por riba, ter as voltas na casa e que teña que vir aquí alguén a ganarnos con como está a afición, como está todo, pois sería moi bonito. Que igual chegamos á primeira ronda e nos ganan, daremos a man e punto. Pero bueno, que o teñen que facer na nosa casa, eso para nós é moi importante e creo que os xogadores están mentalizados de que por a parte, temos que facer moitísimos puntos, temos que facer 7 ou 9 puntos para manternos no segundo posto, senón vai haber algún dos equipos que este detrás nosa que nos pase, está claro. Pero por eso temos que ir con toda a ambición do mundo, con todo o respeto do mundo a Villa García, intentar competir da mellor maneira posible, despois temos Valladares en casa e acabamos con Villalonga. Temos que facer unha puntuación moi alta se queremos cumplir os obxectivos. Xa para rematar, quero que lle envíes un mensaxe á afición que xa se está movendo para este fin de semana, pero un mensaxe de todos, de parte túa. Pois que veñan, é o que está dicindo, que vai ser un partidazo, eles están xogando moito, nós tamén, é un campo histórico, é moi cerquiña de aquí, fai bo tempo, que veñan a disfrutar desta tempada histórica, xa o dixen tamén, que vai haber anos que non sean tan bonitos, que haxe que sufrir, que aproveitemos todos, os xogadores, o corpo técnico, a directiva, a afición, que mentres isto dure, pois hai que aproveitalo, hai que intentar que xente da estrada vaya a Villa García, que disfrute dun fin de semana. Moitas gracias. A ti.